Aqueles que non puideron ver a Rafael Álvarez el Brujo na súa primeira función en Ribeira o pasado ano terán este outono unha nova oportunidade. O gran mestre das táboas recalará na capital do Barbanza o 18 de outubro coa estrea del Viaje del Monstro Fiero. Chámase El Viaje del Monstro Fiero, é un espectáculo que fai homenaxe a todos os intérpretes do século de ouro, vai a facer esa comedia que el fai acompañado de textos de Shakespeare, de Santa Teresa, de Lope de Vega. As entradas poderánse adquirir a partir do vindeiro luns, tanto en liña como na Oficina de Atención Cidadá. As entradas van estar xa dispoñibles para todos e todas o vindeiro luns 14 de xullo. Como sabedes, témolas a disposición en Atención Cidadá do Concello, pero tamén teredes para poder collelas de xeito online. Ben, as entradas custarán 20 euros, máis gastos de xestión, ou 18 euros para aquelas butacas de baixa visibilidade. Sabedes que na fila 1 ou nos extremos, a visibilidade non é a mesma e, por tanto, decidimos normalmente baixarlle o prezo por elo, non? A actuación del Brujo é tan só un adianto da ampla e variada programación cultural para este outono, na que xa traballa o Concello de Ribeira e que se dará a coñecer próximamente.